Hola, bo día a todos e a todas. Bueno, o meu nome é Manuel García e son arqueólogo. Dedico-me á arqueoloxía profesional e, bueno, xa fai varios anos que rematei o grao en Xeografía e Historia na Facultade de Historia na Universidade de Vigo, no campus de Ourense. E nada, simplemente pois veño un pouco aquí a contarvos como foi a miña experiencia xa cando me insertei na vida laboral, que me aportou o grao, que non tamén, porque non todos son aportes, tamén hai cousas que faltan, hai carencias. E un pouco, bueno, pois para que vos fagades unha idea de como é a arqueoloxía como saída profesional da carreira de Historia, de Xeografía e Historia. Entón, bueno, así unhas pinceladas sobre min, sobre a miña experiencia académica. Fixen, bueno, bachillerato de Ciencias Sociais, que foi un gravísimo error, pero supoño que non son o único que lle pasou. Grau en Xeografía e Historia na UVigo, logo marchei a facer o máster interuniversitario en Arqueoloxía polas universidades de Sevilla e Granada, pero casi toda a docencia foi en Granada, en Sevilla apenas unha asignatura de numismática. Volvín para facer un doutorado na Universidade de Vigo, que, bueno, que deixei, tampouco é unha cousa, non é unha cousa da que sentir vergoña nin moito menos, deixar a medias unha titulación, é perfectamente normal e entendido, sobre todo un doutorado que tes que estar moi motivado para facelo, e se non, aí queda. E logo xa como experiencia profesional, bueno, se podemos contar como experiencia profesional as prácticas no grao, que empecé xa no primeiro curso, no verán do primeiro curso, a participar en excavacións arqueolóxicas, cousa que fixen durante toda a duración da carreira. Despois de facer o máster volvín, como comentei antes, empecé a traballar como técnico arqueólogo para o grupo de estudios de antigüedade, de arqueoloxía, antigüedade e territorio da Universidade de Vigo. Despois pasei a traballar como técnico barra director, non é o mismo, en Tempos Arqueólogos, en Santiago, e xa levo 2 anos e medio largos en Solventa, na empresa Solventa, tamén como arqueólogo técnico barra director. Entón, así sobre o grao, bueno, máis ou menos xa vos daríades conta de que, bueno, do que pasa co grao de Xeografía e Historia nesta facultade, que está basicamente enfocado ás oposicións. É unha titulación que abarca moitísimo, abarca moitos campos moi distintos, porque non só historia, xeografía, historia do arte, arqueoloxía, certa aproximación ao uso de tecnoloxías de información xeográfica e demais. Bueno, é unha cousa moi ampla, porque está enfocado o que está enfocado, que é a opositar para arquivos e bibliotecas ou mestrado, profesorado, docencia, basicamente. O sea, esos son os enfoques, eso é o que está orientado ao grado. Eso explica esa amplísima colección de temas variados, que está moi ben para os que queiran opositar, para enfrontarse a un examen, pero que priva absolutamente de especialización ao estudantazo. É algo que notase moito cando tú que queres facer algo en concreto e sales e te enfrontas a unha titulación suplementaria, notase esa carencia. Que ten como positivo quizáis tamén esa amplitude, que permíteche a ti como estudante, digamos, catar ou probar distintos campos que non sabes se che poden gustar, se non, bueno, hai moita xente que vai ás prácticas en Armea, por exemplo, de arqueoloxía, e o día 2 xa se deu conta de que o seu non é unha excavación arqueolóxica. Mellor un archivo, unha biblioteca ou dar clase. E ao revés, hai xente que pensa que os arquivos son a hostia, vai ali e dase conta de que non. Entón, bueno, sí que ten eso a favor. E logo, bueno, ligado directamente a isto que acabo de dicir, é a ampla oferta de prácticas, non? Que ten tanto institucións públicas como en empresas privadas, que cubre todo ese abanico, cubre arqueoloxía, cubre bibliotecas, cubre arquivística, cubre de todo. Entón, bueno, sí que é certo que ten pros, ten contras,
en canto a arqueoloxía en sí, igual pesan máis, o sea, hai máis número de contras que de pros, ainda que os pros son bastante bons. Eso hai que dicir. Todo isto resúmese, pois eso, saídas do grao. Que tradicionalmente vas a hacer historia, profesor, non? Non, o sea, non ten por qué, pero sí, profesorado, arquivos, bibliotecas, continuar na carreira investigadora dentro da universidade, cousa que, bueno, se non tes beca é francamente complicado, porque é difícil compaxinar un doutoramento, unha carreira investigadora cun traballo, que non é ese, entón, bueno, complicado. Ademais, bueno, o mundo da academia ten as súas cousas tamén. E turismo, o que pasa é que turismo ten o problema de que fan falta titulacións a maiores en moitos casos para poder exercer. Pois como guía, por exemplo, é preciso o examen de guía oficial de turismo de Galicia, senón é necesaria sempre formación complementaria. E logo, como minoritarias, ainda que non minoritarias entendidas como que non é o que se enfoca o grao, pero que están aí. Pois, por exemplo, a arqueoloxía, tanto a arqueoloxía académica como a arqueoloxía profesional, que son cousas bastante distintas. Entón, bueno, indo ao meu caso particular, que basicamente é o que mellor pode axudar a entender as cousas. Como os comentei, comecei a acudir ás excavacións que oferta o grao xa dende o primeiro curso, sin que se puidera convalidar nin nada, pero bueno, decidín empezar. Empecei na excavación de Formigueiro, en Amoeiro, logo estive en Astariz, en Armea varias campañas, en Santomé xa como prácticas que a empresa Breogán Arqueoloxía. Tamén fun a Portugal, isto non está vinculado ao Vigo, pero bueno, tiven a oportunidade de ir a escavar a Portugal e fun ali. Entón, bueno, xa desde un primeiro momento, a min xa me gustaba antes a arqueoloxía, fun probando, vin que me gustaba, que se me daba relativamente ben, e, bueno, axudoume un pouco a decidir que facer cando acabar. Que é unha gran pregunta, porque durante 4 anos tes a seguridade de que o ano seguinte vai ser o mesmo, aí está, pero chega cuarto, e ora que? Entón, bueno, se desde o primeiro curso vas probando, che vai gustando e che vas enfocando, pois axuda bastante. No meu caso, como vin que sí, que era o que quería, decidín ir a Granada, fixen ali o mestrado en arqueoloxía, un mestrado universitario, que é algo imprescindible para poder exercer como técnico arqueólogo e máis adiante como director. Sin a titulación sin o mestrado en arqueoloxía non se pode exercer como técnico. É algo, unha condición sine qua non. Fixen o máster e retornei. Fun de voluntario outra vez a Armea. Ali, bueno, pois ofreceuseme a posibilidade de traballar de facer o doutoramento e de traballar para o GEAT. Fun adiante, o doutoramento deixeino, porque non me vía con capacidades, con ganas para facelo, pero sí que mantuve unha relación de contratos pois como técnico para a universidade durante 2 anos, non foron 2 anos seguidos, son contratos por campañas, por meses, pero sí, aí estuve. E, bueno, pois Armea xa en vez de voluntario, pois como técnico, na illa de Ons, Marrocos, no proxecto Morocco, illa de Sálvora, bueno, distintos proxectos ligados ao grupo de investigación. E xa chegou un punto en que decidín ou vin que non era viable facer un proxecto de vida mentres estuvera ligado á arqueoloxía de universidade, e foi cando decidín saltar a profesional. E, bueno, estas 4 imaxes resumen un pouco isto que vos acabo de decir, de voluntario Armea, Granada, GEAT e a profesional na empresa na que estou agora, en Solventa. Bueno, ahora sí, o meollo. A arqueoloxía como dedicación profesional.
Se pode vivir de la arqueología? Sí, se pode. É fácil? Non. O que vos diga que sí, minte. Non é fácil. É complicado meter a cabeza, inda que fan falta, porque eso é certo, fan falta arqueólogos. Pero inda que fan falta, conseguir meterte no, digamos, no círculo de encadear contratos é complicado. Por qué? Primeiro, hai moitos contratos de corta duración, contratos de obra e servicio, pois un mes como técnico para X campaña, un mes como auxiliar para ali, 15 días para esta obra, bueno, é complicado, é difícil ter contratos largos ou indefinidos. En o meu caso, estou contratado, son un traballador fixo indefinido, a xornada completa, pero non é o máis habitual. Exixen moitísimos desplazamentos, eso tamén é verdad. No meu caso, principalmente provincia de Ourense, hai outras empresas que traballan a nivel Galicia, e hai empresas de arqueoloxía que teñen proxectos en toda a nivel estatal e teste que desplazar a Extremadura, a León ou a onde che manden, a Murcia, onde sea. É imprescindible ter o carné de coche, senón non podes traballar, porque aunque sí que é certo que as empresas moitas tenden a proporcionar coche de empresa, se non tes carné, estás vendido. O carné é indispensable para poder traballar. E logo sí que hai algo do que pecan algunhas empresas, non moitas, pero si algunhas, que o abuso da figura do falso autónomo, do arqueólogo pirata, que basicamente, para non ter eles traballados en nómina, danche a posibilidade de darte de alta como autónomo e contratarte. O que fan é asegurarte que te van contratar sempre, ou moi a miúdo sempre a ti, pero como autónomo. E iso é un fraude de lei, a figura de falso autónomo. Tremendamente abusiva, da que se abusa moitísimo no sector. Entón, por desgracia, moitísimos compañeiros non teñen máis remedio que ceder e facelo, pero, dende logo, é unha figura abusiva. Que punto positivo temos aquí en Galicia? O convenio colectivo en vigor. O convenio colectivo é moi favorable, penso que é o mellor convenio colectivo a nivel estatal, xa é o terceiro, estará en vigor ata 2030, ten unhas condicións moi ventaxosas para os traballadores. Logo, bueno, eso é a generalidade da arqueoloxía. Que diferentes arqueoloxías hai? Pois hai o que eu lle chamo a arqueoloxía de universidade ou a arqueoloxía académica e a profesional. Vou empezar pola da universidade porque tamén foi na que empecé eu, que ten tamén as súas cousas boas e malas. Como mala de primeiras, que moi a miúdo, moitísimas veces, non está suxeito a convenio porque, inda que nos proxectos figures como técnico dunha excavación, a túa relación contractual coa Universidade de Vigo habitualmente é de apoio á investigación, ou axudante de investigación, cousas por estilo. Ou directamente, tú tes a túa beca FPU ou beca do Vigo ou o que sea, entón tú vas a traballar esas excavacións, figuras como técnico nos proxectos, pero non estás suxeito a convenio porque tú non estás contratado como arqueólogo, nin como técnico. Entón, non che aplican o convenio. O cual, en fin, deixa bastante que desear. Non pasa sempre, iso é verdad, pero é certo que pasa, é algo que pasa. Os salarios, os contratos e os salarios están vinculados a partidas de se non tes beca. Todo isto no hipotético caso de que non teñas beca. Se tes beca, tes a túa beca, pero a partir de aí, pois que a túa beca traballas 4 horas, ou traballas 7, ou traballas o que sea. En caso de non ter beca, teñen que facerche un contrato, son contratos teóricamente que salen a concurso, gañas o concurso, faise o contrato, pero sempre vinculado a un proxecto de investigación, aos fondos dun proxecto de investigación. Acabas ese proxecto, acaban os cartos, acabas o traballo e o contrato. Eso tamén obliga a que, dependendo de a partida presupostaria que teña ese proxecto, van a
Ao final a tua xornada vais adaptar ao que che podan pagar. Se hai para pagar 4 horas, vas traballar 4 horas, en teoría, e vas cobrar esas 4 horas. Se che poden pagar 7, traballarías esas 7 e cobrarías esas 7. Vale. Eso que fai é moi complicado, pois eso, facer un proxecto en torno a eso, porque a inestabilidade é perenne, o sea, non hai forma de conseguir estabilidade, é imposible, é unha cousa completamente imposible. O mellor cando estás empezando, non tes unhas cargas, digamos, persoais importantes, bueno, podes permitirte o luxo de traballar 2 meses e logo non traballar 4 e logo traballar 1, pero a futuro non é viable. A non ser desos raros casos nos que consigues encadenar predoc, postdoc, contrato e demais, eu non o vexo viable en absoluto. Ahora, puntos a favor. Sí que é certo que os proxectos son multidisciplinares, estás en contacto continuo con grandes investigadores, a formación é moi ampla, ao final vaste formando moito en bastantes ámbitos, xerase unha rede, digamos, investigadora importante. Contribucións en artículos, en publicacións tanto en papers eso, como en obras colectivas e demais. Entón, bueno, tamén ten as súas cousas positivas, desde logo. Vale, en canto a profesional, que é o caso no que eu me atopo, a arqueoloxía profesional non existiu sempre, as empresas de arqueoloxía son relativamente recentes, antes a maioría dos proxectos, ou prácticamente todos os proxectos iban dirixidos polo museo. Sin embargo, agora, bueno, xa fai moitos anos que existe a arqueoloxía privada, fundamentalmente vive de controles de obra, que, bueno, non sei se o sabedes, pero polo xeral non, é así. Se un promotor público-privado fai unha obra dentro da zona de protección dun ben arqueolóxico catalogado, ten que presentar proxecto a patrimonio, o patrimonio vai establecer unhas medidas cautelares, que poden ser acompañamento de obra ou control arqueolóxico previo á obra. Entón, bueno, as empresas, a maior parte da carga de traballo de moitas empresas é esa. Son os controles de obra, tanto de obra pública como de obra privada. Que ten a arqueoloxía profesional que se diferencie da académica? Bueno, primeiro, como vos comentaba, ampara no convenio colectivo do sector, no convenio autonómico. É un convenio moi favorable, moi bo, ten unhas tablas salariais moi boas, as xornadas, as horas de traballo, as ratios, todo está bastante ben adecuado aos traballadores. Ten un grau maior, entre comiñas, de estabilidade, sí que é certo, porque xa vos dixen que hai os contratos, a maior parte das veces son contratos temporais, inda que máis sinxelo ir encadeando contratos ca mesma empresa ou con empresas próximas e demais, traballar bastante a miúdo. No meu caso particular, pois, eu, como vos digo, son arqueólogo, son fixo, teño un contrato fixo indefinido. Mellores salarios, tamén, eso é así, non tanto mellor que sean moito maiores, que en algún caso si o son, senón que se tenden a pagar as horas que se traballan. A maioría das empresas aquí en Galicia cumplen perfectamente o convenio e paganse as horas que se traballan, paganse dietas, paganse, bueno, dentro de dietas, transporte, comida, é habitual que se dé coche de empresa, bueno, EPIs, equipos de protección individual, cursos de formación, os traballadores estamos moi ben cobertos. Sempre existe a posibilidade, se formas parte de forma continuada ou fixa dunha empresa, de, digamos, medrar de categoría na empresa ou ter unha carreira profesional de larga duración, ou incluso, en algún momento dado, xestionar ti a tua propia empresa como autónomo. Vale, máis,
hai moitos proxectos, é o caso da miña empresa, por exemplo, que se elaboran moitísimos proxectos que están apegados ao territorio en colaboración con institucións locais e comunidades locais. É dicir, tanto as asociacións veciñais como concellos que se preocupan ou que teñen interese en pôr en valor o seu patrimonio arqueolóxico e que eso propicia que as empresas se poidan, máis alá de controlar que se faga unha cuneta ou o peche dunha finca, que se poidan facer proxectos de maior alcance, moito maior alcance. Proxectos que, no noso caso, involucren tamén parte de medio ambiente, rutas de sendeirismo, áreas interpretativas, paneis de interpretación da natureza, sempre vinculado co propio patrimonio histórico arqueolóxico do lugar. Entón, bueno, permite desarrollar un tipo de proxecto que a universidade non tende a facer porque tende a ser unha cousa moito máis de investigación. Máis de investigación a nivel de proxectos moi concretos sobre X. Entón, non deixa tanto marxe a facer este tipo de cousas. Pero, así con todo, a día de hoxe, isto é así, pode molestar máis ou menos, pero é así. A arqueoloxía profesional, a arqueoloxía privada, é a que maior volumen de información está aportando. Certo é que hai moitas intervencións, moita xente ou empresas que fan unha intervención e non a publican. Eso é certo. Pero, polo xeral, dado que a maioría das intervencións arqueolóxicas, a maioría, pero unha maioría amplísima, estamos a falar, non sei, dun 90% das intervencións arqueolóxicas, as fai a empresa privada, pois é a que maior volume de datos científicos está aportando. Porque toda a arqueoloxía urbana, que por arqueoloxía urbana referímonos a controles de obra en cascos urbanos, vale? Levantamento de novos edificios, zanxas para alcantarillado e demais, nos cascos históricos, sobre todo, permiten o coñecemento das fases antigas das cidades dunha forma que a universidade non pode facer porque non se pode meter a escavar nun casco antigo. Entón, a día de hoxe, a privada, a profesional, é a que máis está aportando. É ligado precisamente a isto que acabo de dicir, as intervencións son multiépoca. Cando ti estás vinculado a un contrato de investigación de un proxecto X, tú vas a escavar o que o investigador principal dese proxecto lle interese. Que é romanista? Roma. Que é medievalista? Medieval. Que é de prehistoria? Prehistoria. Non vas a escavar outra cousa. É así. Non hai forma. É moi habitual o de, e se sale un pavimento medieval lo rompemos para llegar ao interesante, que é lo galaico, por exemplo. Bueno, esas cousas pasan. Na profesional non é así, porque a priori, ou por xeral non sabes o que te vas a topar cando vas a un control de obra. Vas a facer un control de obra en Ourense, por exemplo, nun solar, e ao mellor atopas a cimentación dunha casa do 19 que está reventando restos dunha bodega renacentista, ou ao mellor non, ao mellor levantas a baldosa e debaixo está a natural. Entón, como non o sabes, xa enfrentaste a moitísimas cousas e escenarios moi complexos, moi complexos. O cal non quita que as empresas, algunhas empresas, por exemplo no meu caso, si teñan tamén actuacións puramente científicas. Non só de posto en valor, sino tamén actuacións de investigación financiadas ou patrocinadas, por exemplo, pola Dirección Xeral de Patrimonio. E logo, o que ten tamén a profesional é que se estructura en grupos, vale? En grupos profesionais, que isto ten a súa cousa. Vale, temos o grupo A, B, C, D, E. Isto é no novo convenio, isto está actualizado. Entón, no grupo A están os arqueólogos. Os arqueólogos que necesitan titulación para exercer. No top, digamos, na cabeza, estaría o arqueólogo director, que é o que ten que levar toda a xestión de permisos, memorias, informes, direccións facultativas, a pé de obra, vale? Ese é o director. É o grupo máis alto, a categoría máis alta, é o que ten o salario máis alto. É preciso o máster en arqueoloxía, o grao en historia ou afines, ou titulacións afís, e experiencia acreditada. Isto quere dicir que se tú non tes un grao en historia
aínda que teñas o máster en arqueoloxía, non estás habilitado para exercer como director. Non tes habilitación. Poderías exercer como técnico, que se require o máster en arqueoloxía, máis experiencia acreditada. E logo está a figura de arqueólogo de empresa, que é a que estou eu. Agora vos explico a diferencia. Un arqueólogo de empresa é un arqueólogo, digamos, é o meu caso, que ten un contrato indefinido. O sea, a condición imprescindible para ser arqueólogo de empresa é que tes un contrato indefinido. Que peculiaridade ten? A pesar de que podes exerces as mesmas funcións que un técnico e incluso que un director, que é o meu caso, eu teño direccións facultativas de proxectos de investigación, onde a dirección é miña, cobras menos que un técnico, que un director, porque estás indefinido. Sacrificas nómina a cambio de estabilidade. Exemplo práctico. A ti contratante como técnico durante un mes para unha obra, un contrato dun mes, cobras alrededor de 1.700, 1.007, vale? Por qué? Porque o teu contrato é solo para ese mes. Acabas ese mes a la calle, vale? Eu, por convenio, o meu salario de 1.296 euros ao mes, vale? Porque eu estou a 7 horas e pico en lugar de 8. Sería un pouco máis. Entón, vedes que, digamos, a nómina é sustancialmente máis baixa. Pero por qué? Porque eu teño estabilidade, eu estou indefinido. O sea, eu cobro todos os meses, entón, bueno, é unha forma de compensar a inestabilidade do sector. Logo, bueno, técnicos especializados, restauradores, técnicos especialistas por exemplo, topografía e demais. E as seguintes categorías son oficiales e auxiliares. A figura de oficial é nova, entrou nova neste convenio. Antes só había auxiliares e por riba técnicos. Ahora non, isto é distinto. Entón, o auxiliar é a persoa que entra a traballar, que non ten ou non ten titulación. Pode ser unha persoa sin titulación ou unha persoa con titulación, pero con nula experiencia de campo, por exemplo, vale? Que fai isto? Tú podenche contratar como auxiliar, pero ao cabo de 6 meses de estar como auxiliar automáticamente pasas oficial. Se non tes titulación, pasas oficial. Así é o que se fai un pouco de distinción entre o persoal que xa ten experiencia, persoal non titulado que ten experiencia, e persoal non titulado que tampouco ten experiencia. É unha figura nova pois, para premiar esa constancia ou esa experiencia propia. Como digo, tanto para ser oficial como auxiliar non é precisa titulación. Aunque teóricamente, segundo o convenio, os auxiliares non poden excavar, non poden, digamos, estar excavando, pois, excavando, propiamente dito, un pavimento ou o que sexa. Son labores de apoio. Bueno, que capacidades, que é preciso para traballar en arqueoloxía? Primeiro, vocación, porque sin vocación non é un oficio inviable. Casi cualquier oficio inviable sin vocación, pero bueno, este é un deses que é moi necesaria. Moitas veces estás excavando, é unha visita, que trabajo máis bonito tenéis. E eu sempre digo, sí, señora ou señor, sí, bonito sí, e sufrido. Porque a xente non ten a perspectiva do sufrida que é a arqueoloxía. A arqueoloxía é tremendamente dura, físicamente e mentalmente. É unha profesión moi dura. Pincelito e todo o demás, que moita xente ten en mente, non. Pico, pala, sacho, paleadora, dumper, físicamente é extenuante e mentalmente tamén. Entón, bueno, primeiro de nada, vocación, eso sin duda. Organización, sobre todo se tes un posto de técnico ou de director, isto é imprescindible, pola cantidad de papeleo, de cousas que hai que mover, organizar traballo, traballadores, xornadas de traballo, proxectos, memorias, informes, resultados de prospección, é unha borrada. Entón, a organización é básica. Ter aptitudes en dirección de equipos humanos, tamén, porque, xa vos digo, no momento en que tedes un posto de técnico ou de director, vades ter que organizar a xente que está por debaixo de vos.
por debaixo no organigrama, digamos. E iso implica ter mão izquierda, saber tratar coa xente, cos traballadores, basicamente. Saber en que momento podes ter traballadores parados, en que momento non, en que momento X equipo ten que estar facendo algo, en que momento non. Entón, bueno, hai que saber tanto levalos, saber tratar, como saber organizar equipos de xente. Ter paciencia para tratar con agentes externos ao traballo que non teñen por que ver ben o que faz, que van ao teu traballo, á tua excavación, ou que sea, a criticar, ou a dicir que faz aí, ou incluso a amenazar. Bueno, esas cousas pasan, non todo, as comunidades locais está moi ben tratar con elas, pero hai veces que as comunidades locais son tremebundas, pero tremebundas. Entón, as cousas son como son, o sea, son así. Logo, básico, e isto é básico, coñecementos de fotografía, fotogrametría, topografía, informática, debuxo, arquitectura, emprego de GPS e sistemas de información xeográfica. Eso é básico. Sin isto, é imposible ter un posto técnico en arqueoloxía. O sea, sempre decimos somos homes orquesta e mulleres orquesta. O sea, temos que saber facer de todo. Pídesenos saber facer de todo. E isto, nin a carreira, porque tampouco é o cometido do grao, e menos o de Ourense, que é tan amplo, non é o cometido do grao, pero nin o máster. Mira, o máster de Granada é un máster que ten certo prestixio, non che preparan para isto. Aunque elixas o itinerario profesional, que é unha cousa que polo menos no máster que usei eu é así, tu podes elixir un itinerario de investigación, un itinerario profesional. Eu escolli un profesional. Manzanas traigo, o sea, non valeu de nada. Nadie che ensina isto, vale? Entón, pois, fotografía é basiquísimo, porque o rexistro hoxe en día é fotografía. Fotogrametría básico, saber facer un modelo 3D a partir de fotos. Topografía. A topografía é moi necesaria. Incluso, bueno, manexo de GPS e estación total. É imprescindible saber usalo. Informática, hai que saber informática, hai que saber usar Access, hai que saber usar Excel, hai que saber usar QGIS, que son entraría dentro de sistemas de información xeográfica, hai que saber usar moitos programas. Corel, por exemplo, que é un programa de debuxo digital. AutoCAD, moitas cousas. Debuxo entre comillas técnico, é artístico tamén, é preciso para dibuxar os perfiles das excavacións e as pezas que se exhuman nas excavacións que logo se tratan en laboratorio, hai que dibuxalas, vale, non todas, pero sí que hai que dibuxalas. Sí que é certo que no grau, pois, fotografía, claro, fai anos que o fixen, pero fotografía penso que non, fotogrametría non, topografía sí, fixéramos prácticas de teodolito e estación total, debuxo de cerámica tamén. Arquitectura, sí que é certo que na asignatura de arqueoloxía, sobre todo a arquitectura romana, sí, a formación foi boa. GPS non. Sistemas de información xeográfica penso que sí, pero coincidiu no ano que eu fixen Erasmus, entón non a cursei. Cursei no máster, igual que cursei fotogrametría no máster. Redacción de proxectos. Isto tampouco te ensinan nin na carreira, non sei agora, no meu caso non me ensinaron nin na carreira nin no máster. Isto é básico, se queres traballar en arqueoloxía, tens que saber redactar proxectos para patrimonio, para que o patrimonio autorice. Proxectos para que a Confederación Hidrográfica autorice. Proxectos para conseguir subvencións europeas ou de outras, pues, como Agadir, como FEDER, bueno, distintos tipos de subvencións. E non vale facer un proxecto para todo. Hai que adaptar sempre cada proxecto a cada cousa das que vas solicitar. Entón, é un caos. Non ten nada que ver un proxecto que envías a patrimonio con un proxecto que envías a turismo para conseguir unha subvención, vale? Entón, bueno,
Isto é básico e isto é experiencia, porque nadie che ensina a facelo, desgraciadamente. Curso de prevención de riscos laborais da construción. Desde fai, pareceme que un ano e pico, casi, sí, ano e pico. A arqueoloxía entra dentro da prevención de riscos laborais de construción. Isto é un curso de 20 horas que é necesario para poder, en teoría, para poder exercer, pero sobre todo no momento en que sobre todo unha gran empresa, por exemplo, Straco, ou que sea, Dragados, que está facendo a obra do trazado do AVE da variante exterior de Ourense. Contrátate como arqueólogo para facer un control ou levar un control na obra. Non che vai permitir pisar a obra se non tes o curso de prevención de riscos laborais da construcción, porque a responsabilidade se che pasa algo é subsidiaria. O sea, non só é túa responsabilidade, senón que a responsabilidade é de todo aquel que está por enriba por non controlalo ou por permitirche pasar sen o curso. Entón, se non tes o curso, non vas traballar en grandes obras. Eso é así. E isto, por exemplo, na arqueoloxía de academia non cho fan, porque isto é pagado pola empresa sempre. Eu, no meu caso, o curso que tuve, traballei para o Vigo, foi un PDF de como colocar a silla do despacho e demais. Isto é imprescindible para traballar en arqueoloxía. Logo, coñecementos que non son imprescindibles, pero son desexables a día de hoxe e van ser máis no futuro. A autorización de pilotaxe de UAVs, de dron. Hoxe o dron na arqueoloxía é imprescindible, é unha ferramenta que aforra moitísimo traballo. Coñecemento de manexo de dumpers ou chimpín, micropaleadoras. O de micropaleadora non tanto, o de dumpers sí. Eu teño curso de operario de paleadora ata 9 toneladas, manexo de dumpers, e a verdade é que, bueno, pode ser de utilidade. Sobre todo as micropaleadoras de ata 800 kg. E logo, cousas que son desexables e que, por exemplo, nos másteres se pode, ainda que sea nunha asignatura, pero, bueno, que son coñecementos que a nivel básico van moi ben para a arqueoloxía. Antropoloxía física, por exemplo, no meu caso, eu estudei unha asignatura de antropoloxía física na Universidade de Granada, porque no momento no que tens que excavar e hai mortos, casi imprescindible ter coñecementos desta clase. Eu, vamos, hoxe día, que é hoxe? 11 de setiembre, vale? Fai 5 días rematei unha intervención en Castro Caldelas onde exhumamos 18, dimos con 18 enterramentos, vale? 18 tumbas medievais. Entón, bueno, é imprescindible. Diseño 3D, bueno, podese pasar sin el, pero tamén é aconsellable, sobre todo o manexo de Blender aplicado ao patrimonio cultural. Isto hai infinidade, hai moitísimos cursos que dan formación. Particularmente, no meu caso, fixen un curso de Core Formación, e a verdade que é moi completo, bueno, é algo que compre ter en conta. E, bueno, tamén resistencia para traballar semanas ou meses, e isto non é coña, meses, baixo a chuvia. Non só baixo a chuvia, senón estás mollado por arriba porque chove e enterrado no barro na lama por baixo. Meses. E dou fe. De outubro a decembro de 2023 estuve traballando debaixo da chuvia. Co barro ata as rodillas, bueno, é horrible, o sea, inda que estés acostumbrado é horrible. E se non tes un pouco de saber levalo, rompe a un. Aseguro, é terrible, porque non é o feito de estar solo mollado, o feito de que tú como técnico, como arqueólogo, tes que ver a terra, tes que ver o que estás facendo. E cando chove durante meses, é imposible, o sea, é complicadísimo ver o que faz, traballar ca seguridade do que estás facendo. E iso desgasta moitísimo, porque ao final nós somos os arqueólogos, tamén os historiadores, pero penso que quizáis non tanto. Os arqueólogos ao final somos notarios, o sea, somos como peritos. Nós, cando excavamos un xacemento, sobre todo se é a primeira intervención que se fai nun xacemento, decimos que a secuencia é esta e as cronoloxías son estas, é eso.
sea, é o que ti digas que é. Porque o que veña despois a escavar, e o mellor interpretado de outra forma, xa se ten que enfrotar a que tú dixeches que é. Entón, si tú como profesional tes certo rigor, traballar nesas condicións é terrible. Tamén no calor, personalmente levo mellor o calor, porque polo menos ves o que faz, ainda que sea duro. E logo, bueno, traballar, eu cheguei a estar a 8 metros baixo o chan, escavando, no castelo de Castro Caldelas, por exemplo, 4 metros salvados por un andamio e outros 4 metros de excavación, entibado, bueno, con todas as medidas de seguridade, pero son 4 metros sin ver luz natural durante 7 horas, e isto foi un mes e medio. Entón, bueno, tamén fai falta algo de resistencia física, vale, porque hablando en plata a veces é jodido, é jodido. Cortouse un momento, nada, pois hasta aquí estaría basicamente a presentación. Espero que vos servira de algo. Xa sei que non é unha cousa tan profesional como mellor o que pudiera facer outra xente e demais, non se me dá excepcionalmente ben, pero penso que comuniquei bastante ben o que a miña experiencia e o que ten arqueoloxía e o que vos pode servir a formación do grao en arqueoloxía. Entón, bueno, moitas gracias pola atención, espero non haber aburrido a ninguén, e nada, gracias.